Ben, gracias. Boa tarde, entón. Gracias por vir a esta mesa redonda deste simposio sobre os 2 anos que levamos de Lei do Audiovisual. Esta é unha mesa redonda, como podedes comprobar, ampla e diversa, onde se tentou pois, que houvese representación de algúns dos máis importantes axentes sociais e productivos que teñen que ver co escenario, co panorama e ca produción audiovisual. Simplemente vou a presentar a cada un deles, empezando pola miña dereita. Temos a Gaspar Broullón, que ven en representación do Clúster Audiovisual Galego. En segundo lugar, temos a Uxía Caride, da Asociación Galega de Productores Independentes, AGAPI. Ao seu lado está Álvaro Pérez Becerra, en representación da Academia Galega do Audiovisual. A miña dereita temos a José Rodríguez, da Asociación Galega de Profesionais da Traducción e a Interpretación, e pola miña esquerda, no extremo, Marcos Maceira, da Mesa pola Normalización Lingüística, a súa beira Monti Castiñeiras, en representación da Asociación de Actores e Actrices de Galicia, e, finalmente, temos a Ángel Manzano, da Asociación Sindical Galega de Guionistas, ese é o nome correcto. Bueno, pois, pola miña parte, o que procuraba fundamentalmente é darlle a voz a eles, que nos comenten, en primeiro lugar, o que lles vou a pedir é unha análise global do estado da cuestión, despois de 2 anos da posta en marcha da Lei Xeral de Comunicación Audiovisual, cal é a súa visión xeral, global, da situación actual, e logo, pois, en función dos temas que vayan saindo, pois iremos concretando cuestións máis sobre o detalle. Entón, non sei se alguén quere comezar ou empezamos, por exemplo, por unha esquina, seguimos pola outra. Gaspar, por exemplo, xa que che tocou na esquina. Sí, debo empezar por dicir que teño o micro de diadema por cuestións meramente circunstanciales, non agardedes nada particularmente brillante pola miña parte. Bueno, é complicado facer un resumo global a 2 anos vista. Eu creo que a todos nos vai quedando como moi atrás a lei, porque vivimos como moi no día a día, e agora temos outras leas abertas, a nova lei da CRTVG, a lei de medios aquí de Galicia, a lei do cinema recentemente. E hai unha puntualización que sí que quería facer de partida, que creo que non temos, salvo cando nos poñemos a reflexionar en colectivo, demasiada conciencia sobre o que implica a normativa, sobre o que implican as leis a efectos do día a día. Quero dicir, como sector, salvo cando nos reunimos para eventos ou para negociar cousas ou desde os diferentes colectivos, como que non temos a conciencia de canto nos afecta a normativa ou canto nos afectan as leis, e realmente afectanos moito. No caso desta lei hai unha cuestión fundamental, hai unha cuestión de base que ten que ver fundamentalmente, no caso do Congreso que nos ocupa, e como xa estaredes, entendo que fartos a estas alturas de oír durante estes días, que ten que ver coa porcentaxe de financiamento de obras de produción en linguas cooficiais. Digamos que unha cuestión que antes non estaba, particularmente no caso das televisións privadas e das plataformas. Logo podemos entrar en que plataformas, porque son puramente as plataformas que teñen base xurídica, base legal en España, e como afecta iso, ou como se vive iso dentro do sector. Bueno, pois, de pronto, determinados departamentos de producción propia de determinadas cadenas empezan a facer chamadas buscando proxectos en linguas que non son o castelán. Iso é unha cousa que antes non sucedía. Que iso sexa unha panacea? Non o é. Porque hai moitas outras circunstancias que inciden moito máis que a iso. E ese é como o segundo elemento que quero poñer en riba da mesa para reflexionalo, que canto podemos fiar a lei, a unha lei nacional, e canto corresponde a outros actores. E poño un exemplo moi concreto. Galicia, hoxe en día, é un foco de produción audiovisual. Pero cantas das producións que se fan en Galicia e por que motivos teñen como lingua fundamental o galego, e cales son os orzamentos desas obras que teñen como lingua fundamental o galego. Cantas das series que se producen hoxe en día en Galicia, e producense moitísimas, teñen como lingua oficial o galego. E cal é a función que debe ter unha televisión que ten unha porcentaxe pequena de produción en lingua cooficial, cal é a súa relevancia ou cal é a súa función, e cal deberá ser a función dunha televisión que sí
lle corresponde emitir a súa integridade en galego, aposta pouco pola ficción en galego. E estou falando de Televisión de Galicia. Quero dicir, hai unha norma que establece unhas bases, unhas melloras, que probablemente a que máis ten que ver co galego é esta cuestión da porcentaxe de produción en linguas cooficiais, que incorpora a actores que antes non estaban incorporados, como son pois, A3 Media, como é Telecinco, como pode ser Movistar, e incorporalles unha serie de obrigas, pero deixa tamén unha parte a evolución ou a existencia de outras normas e de outros procesos de decisións noutros actores públicos e privados de outros territorios, e falo concretamente de Galicia, e se cadra por aí e por onde podería haber moito máis avance con respecto á situación do galego dentro dun sector que, como vos digo, hoxe en día está, e creo que todos podemos estar de acordo, nun moi bo nivel a efectos de produción. Se cadra non podemos dicir o mesmo con respecto ao nivel en canto a uso de galego dentro desas producións. Como punto de partida, pois aí o deixo e empezamos a mover a pelota entre todos. Ben, damos entón a palabra ao Xia Caride. No, ese é o conecto. Aí está. Agora? Agora Sí, sí. agora sí. Bueno, nada, eu son Uxía, veño en representación da GAPI, da Asociación Galega de Produtoras Independentes. Teño aquí os meus dous lados, dous socios de empresas produtoras independentes. E sí, como ben dicía Gaspar, pois estamos nun momento pois, florecente, non? Nos este ano cumprimos 30 anos e ademais temos máis empresas que nunca, un total de 36 que nunca antes se acadara na produción independente en Galicia, non? Se ben é certo que este é o panorama positivo, pois nesta lei tamén houve cousas que quedaron mal feitas e que nos, bueno, fomos tremendamente críticos no seu momento e seguimos aínda con esta loita en outras leis, no? Como é a do cine e da cultura audiovisual que está por vir e na que vamos a volver a ter a mesma loita que tivemos nesta lei no que ten que ver coa definición de produción independente. Esa foi unha das grandes batallas que libramos dende as asociacións, dende as federacións, que finalmente pois, non se puido gañar, porque había lobbies poderosos que operaban en outras esferas que fixeron o seu traballo mellor que a nós e que moitas veces, por moito que queiras, no, dende o colectivo construir, pois se de repente hai outros poderes, no, que non son tan fáciles de detectar, que impoñen pois ao final esa maneira de facer, pois bueno, quedamos totalmente pois desarmados, no, de alguma maneira. Unha cuestión foi esa, a produción independente, outra cuestión tivo que ver co que falaba Gaspar, co que apuntaba desas porcentaxes, non? Que para nós tamén quedaron tibias, quedaron escasas, non aconteceu igual en países da contorna, no que os porcentaxes de obriga foron moito máis elevados, aí foi tamén outra das loitas que mantivemos con, bueno, pois tamén con un resultado pois positivo, pero bueno, entre aspas, non? Porque nos parece que podía ter sido máis positivo. E bueno, e outra cuestión tamén xa ten que ver con onde se desenvolve esta normativa, no? Que, como sabedes, é unha transposición dunha directiva europea e que logo desta normativa, que para nós era importante que quedara ben feita, iban a vir outras normas, no? Que tamén, de alguna maneira, van a xogar en relación con esta. No? Unha delas é a Lei do Cine e da Cultura Audiovisual, que leva pois, eso, tamén en debate como varios anos, que parecía que avanzaba, agora parece que outra vez se para. E, bueno, nesta vamos a ter tamén unha gran loita, porque aí sí que se a definición de produtora independente aquí quedou mal, se agora na Lei do Cine volve a quedar mal, pois abrirás a porta a que holdings e empresas que están directamente vinculadas a medios poidan ter acceso aos cartos públicos, no? A subvencións. Eso sería pois, unha debacle e acabaría ca diversidade cultural e acabaría tamén pois, cas pequenas empresas de alguma maneira, no? Porque, bueno, iríamos case a un modelo puramente industrial con diñeiro público, que sería terrible, no? Entón, bueno, ese é o escenario no que nos movemos, nos pensamos que queda moito por andar e que vai a vir unha loita moi grande nos próximos meses, no? Con esa lei e con outras tamén a nivel autonómico, como poda ser tamén a Lei de Medios Públicos, que, como sabedes, tamén pois, tivo unha resposta contundente e unitaria, no? Polos que estamos aquí hoxe tamén neste panel, no mes de agosto, no? Que saliu ese primeiro anuncio, no? de ese borrador de lei que dentro do sector audiovisual pois, consideramos que é moi mellorable, no? Que non pode seguir adiante tal e como está. E, bueno, se queredes paso a palabra e logo retomamos. Grazas.
Sí, adiante. Bueno, pois nada, eu veño en nome da Academia Galega do Audiovisual, que, como sabe, representa as profesionais e os profesionais, ademais de realizar tarefas de divulgación e de estudios relacionados co sector desde a parte máis institucional. Recollendo un pouco o que decía Uxía, e casi mirando cara ao futuro, porque efectivamente esta é unha lei que xa non é de agora, a preocupación mellor ten que ver precisamente con como recollemos todo o que está nesa lei e o traemos aquí. Porque a propia lei estatal deixa marxe para que nas legislacións autonómicas se introduzan cousas que poidan ser interesantes aquí. E neso deberíamos estar ahora, precisamente. E, ademais de todos os temas polémicos, que foron polémicos, son polémicos e seguirán sendo polémicos, e aí seguiremos estando, hai outros tantos que non saíron e que habría que asegurarse de que están na lei autonómica. E falo da cuestión da protección de menores, a cuestión que ten a ver coa publicidade, con outras tantas nas que deberíamos estar atentos. Digamos que ata agora estivemos atentos de si na lei estatal está ben transposto todo o que está na directiva europea, e agora habería que ver que na autonómica tamén este todo recollido. E outra cuestión importante, creo que saber aproveitar a oportunidade, a cuestión das porcentaxes, efectivamente, deberían ser maiores para a cuestión do galego. Deberíamos asegurarnos tamén que isto é unha oportunidade para que traballen máis profesionais en Galicia. Quero dicir, que a lingua final do produto sexa o galego non quere dicir que todos os equipos sexan galegos. E é unha oportunidade para que desde as produtoras en especial se preste atención a isto. Non vai a ser que empecen a chegar producións e produtos a A3 Media ou a Mediaset efectivamente en galego, pero que non se fan en Galicia ou que non o fan equipos galegos. É unha das cousas nas que deberíamos estar atentos todos os profesionais para que non se pervirta un pouco todo o que se conseguiu con esta nova lei nesa parte. Ben, gracias. Ola, eu veño representando as traductoras, a Asociación Galega de Profesionais da Tradución e da Interpretación. Eu vou ser un pouco a persoa que fale un pouco de algo un pouco diferente, porque nós evidentemente non traballamos sobre produzóns propias feitas aquí na Galiza, senón que nós encargámonos da tradución e do lexendado de obras internacionais, mas que ao final esta lei do audiovisual, por tratar coas linguas oficiais do Estado español, tamén nos repercute. Eu quería primeiro falar de que nós, como asociación, podemos falar que houve dúas fases de recepción da lei. Unha primeira fase onde, penso como todo o sector, estivemos un pouco pensando que era unha lei necesaria, que era un ditame da Unión Europea, mas co transcurso destes 2 anos estamos nunha posición moito máis escéptica por diferentes motivos. Ao principio sí que en 2022 a nivel tradución sí que notamos un boom, había máis obras, había máis interese por traducir ou lexendar obras cara ao galego, e de feito iso repercutiu, como falabas ti agora, nun aumento de moitas máis compañeras. Eu, no meu caso, demos o salto a ser autónomas e comezarmos a traballar. 2023, como sabedes, houve unha greve xeral de guionistas nos Estados Unidos e unha greve de actores e actrices que evidentemente iso repercutiu, non tivo nada que ver coa lei, entón foi un ano onde houve moito menos traballo para nós. E agora, en 2024, dámonos de conta de que esta lei, desde o noso punto de vista, quedase no mínimo indispensável que era necesario para a Unión Europea, e vemos que hai moitísimas cousas a mellorar. Como falaron antes as compañeiras, aquí entran, no caso das plataformas, entran plataformas de ámbito estatal que tributen no Estado español, mas, por exemplo, Netflix España, a marca, tributa nos Países Baixos, que falamos un pouco a mañá. Entón, Netflix, grazas a ese paraíso fiscal, non entraría dentro destas cuotas. Nos, analizando un pouco o sector agora, como están as compañeiras traductoras e as compañeiras que lexendan exclusivamente, vemos que a lei sí que ten apartados onde fala da obrigatoriedade de cuotas, de que ten que haber X contido en galego, mas na práctica esta lei non implica unha obrigatoriedade de cumprir, porque, como vedes, A3 Media, Radio Televisión Española, Mediaset, Filmin, non hai absolutamente contidos en galego, en absoluto haberá. Estuvimos falando pola mañá que nas grandes hai 3 obras producidas concretamente. Netflix sí que
apostou un pouco pola dobraxe, sobre todo polo lexendado, mas vemos que é ineficiente. Podemos falar tamén das plataformas públicas, a galega.gal, o xabarín.gal, penso que é un espazo de debate concreto só para iso, mas as nosas grandes críticas a esta lei é a falta de conteúdos, a falta de compromiso en que se cumpran as cuotas e, sobre todo, a promoción do que hai feito. É dicer, se entramos en cualquier plataforma, as interfaces non están en galego, falábamoslo pola mañá, como as interfaces das plataformas non están en galego, non sabes que obras hai en galego, entón, pois, as obras que están dobradas ou lexendadas fican soterradas sobre milleiros e milleiros e milleiros de conteúdos e é imposible, a non ser o grande traballo que fixo a Mesa, por exemplo, coa plataforma Pipocas, que, de alguma maneira, era unha biblioteca onde podíamos ver que cousas hai en galego traducidas e dobradas e lexendadas. Desde a Agapeti tamén temos unha campaña de que introduce para socializar e divulgar o traballo das compañeras das socias, mas quitando ese activismo, esa militancia en redes sociais, hoxe en día unha persona normal e corrente non sabe, cando entra en Netflix, que está todo, está en español e inglés, no idioma no que for, mas é imposible saber que se pode ver en galego, non, porque sí que hai obras, sí que estamos traballando, sí que hai obras dobradas e lexendadas en galego, mas hai unha completa, que esta lei aí sí que fica completamente desfasada, de que a grande importancia da promoción fica completamente fora e nos consideramos que unha das grandes eivas que ten é que non hai maneira de saber onde se pode ver conteúdo dobrado en galego, onde está, quais son eses conteúdos. Entón, consideramos que, a falta de conteúdos, e dous, a falta de promoción deses conteúdos. Moi ben, gracias. Pois continuando co que comentaba José Rodríguez, damos a palabra entón a Marcos Maceira, enlazando un pouco coas súas reflexións. Ben, en primeiro lugar, moitas gracias por convidar a Mesa por a Normalización Lingüística a participar neste acto, que ademais pensamos que ten moita importancia precisamente para moitas das cousas que estamos comentando agora. Non? Se todo isto que estamos falando somos capaces de trasladar á sociedade, probablemente se consiga alguna modificación. Non sabemos cal, pero está claro que co silencio ou se isto permanece pechado ao resto da sociedade, non é posible, desde logo, mudar nada. Non? E esta idea, cando menos, foi a que nos levou no seu momento na Mesa a impulsar a iniciativa Xabarín, que pedía moitas das cousas que se continúan reclamando hoxe, non só en relación a Tubegao, que tivese unha plataforma de contido infantil e juvenil, senón que a lei audiovisual contemplase unhas cotas en igualdade de condicións con respecto ao castelán na dobraxe, na produción propia, no financiamento anticipado, etc. Todo iso xa ia incluído, foi aprobado por unanimidade a través da iniciativa Xabarín. E despois, tamén foi, a partir de aí, desa aprobación unánime, despois de unha campaña moi grande, moi ampla, que tivo miles de asignaturas, continuamos coa segunda parte, que era tentar que a lei do audiovisual non fose tan lesiva como era inicialmente con respecto ao galego. Digo porque hai que ver isto se cadra tamén con un pouco de amplitude. Moitas das cousas están recollidas precisamente nunha publicación desta facultade a raíz dun debate que houve sobre a lei audiovisual xa antes da aprobación ou inmediatamente despois da aprobación da lei audiovisual. Conseguimos entre todas e todos, porque tamén daquela se impulsou a iniciativa polo valor no audiovisual, estaban prácticamente todas as entidades que estades aquí agora, conseguimos que cando menos houvese un mínimo de todas as porcentaxes para o galego, un mínimo nos contidos que tiña que ter cada plataforma. Cando menos nas plataformas, non afectaba isto aos servizos de televisión, pero estableces os mínimos de financiamento, os mínimos de dobraxe e os mínimos de presenza do galego en todo. Curiosamente, hoxe, 2 anos despois, ningunha destas plataformas cumpre nada do que había na lei audiovisual e non pasa absolutamente nada. Claro, estamos falando de empresas que moven millóns de euros e que, con sancións, ademais, por incumprimento, que son prácticamente nada, pero nen ese detalle, cando menos teñen falo por parte do goberno,
que será quen ten ou sería quen debería impulsar cando menos as sancións ou reclamar o cumprimento da legislación, non? E xa concretamente a televisión española, porque a televisión española é a única televisión que ten unha cota mínima de emisión, que é 2,5% que ten que garantir en galego. Hoxe en día, a televisión española se emite nas 4 canales que ten 25 minutos en galego ao día, ou seja, non sei exactamente a porcentaxe, pero de 120 horas, 25 minutos. E na aplicación de televisión española, RTV Play, agora mesmo hai 4 filmes que son en versión original en galego, e só se poden ver en galego 2. Os outros 2 só se poden ver en versión dobrada ao español. Isto, a pesar de que a legislación di que o 2,5% de todo canto teñen nun sitio ou noutro ten que estar en galego. Conseguíramos tamén, naquele momento, despois do debate cos diferentes grupos parlamentarios ou das reunións que tivemos, todo informes que fomos presentando, despois de toda aquela discusión, que finalmente na disposición adicional quinta se incluíse que todas as operadoras de televisión e todas as plataformas con contidos destinados a menores de 12 anos había que garantir a presenza das diferentes linguas cooficiais. E, ademais, tamén nomeadamente, no caso de televisión española, na canle específica infantil e juvenil. Bueno, realmente, todas as canles infantis e juvenis específicas teñen que ter contido en galego, non establece porcentaxes, pero enténdese que cando menos ten que haber oferta, igual que hai en español, ten que haber versión dobrada ou galego. Neste momento é cero tamén os contidos que hai, incluído en Clan Televisión. Non hai posibilidade de que os nenos e nenas vexan nada en galego actual, a non ser, no caso do TVG, onde non sei como está a día de hoxe, pero no momento que comezou a aplicación do TVG, a maior parte dos contidos tiñan máis de 20 anos. Imagino que para un neno ou unha nena de 4, 5, 6 anos, pois o que máis apetece do mundo, ou chegar a casa por a televisión, ou a tablet, ou o telemóvel, o que sexa, non será ver unha serie de hai 20 anos. Para iso xa ten unha oferta máis adaptada, desde logo, noutras canles. Ben, nós, claro, insistiremos, desde logo, e estamos xa valorando algunha acción en relación ao cumprimento da lei nestes puntos. Bueno, agora mesmo estamos estudando exactamente, porque é un pouco complicado, tal como está na lei, cal é o procedimento de denuncia de incumprimento da lei. En todo caso, é manifesto que se incumpre con moitísima claridade. Que parece que houve un avance, ainda que non estamos a favor das cotas que se puñan, houve un avance porque pasamos de cero a algo, pero que ese algo, na práctica, está se convertendo en nada. E xa para rematar, en relación tamén á socialización disto, que penso que debería ser un debate social, igual que debería ser un debate social a proposta que houve de lei de medios en agosto, como falaba xe antes, agora será outra vez unha iniciativa legislativa popular que apoia a mesa moitas entidades que estamos aquí agora. É algo importante, non só polo contido desta iniciativa legislativa popular, sino porque esa é a maneira de introducir precisamente moitas das cuestións na futura lei audiovisual, a través da iniciativa popular, digamos. Foi como comezou tamén de alguma maneira isto coa iniciativa Xabarín. E iso ten que ver tamén co que está acontecendo hoxe, que é unha folga de traballadores e traballadoras na Televisión de Galiza, que ten moito que ver coa situación do audiovisual galego e coa situación de penuria absoluta que temos tamén as persoas consumidoras do audiovisual en relación ao noso idioma. Non temos liberdade para ver produtos audiovisuais en galego, simplemente porque a oferta está limitada desde determinadas compañías e, por desgraza, tamén, ás veces, dun xeito moi protagonista, da propia canle pública que pagamos todos e todas. Bueno, pues damos a palabra entón a Monti Castiñeiras, que representa actores e actrices de Galicia. Hola, boas tardes. O impacto da lei no noso sector. Vou empezar falando polo sector da dobraxe. Acabo de saber, hai un intre por Marcos, falando antes de entrar, que algo que eu pensaba que era obrigatorio resulta que non o é, que é que esa lei inclúe as plataformas a todas. Parece ser que nun borrador anterior estaba e despois deixaron de estar. É dicir, que obriga solamente as plataformas que teñen sede en España, que sería só Movistar, non é? E Filmin. Bueno, Filmin tamén, pero
curiosamente, as que están emitindo algún contido, que ademais nos notamos nestes 2 anos en dobraxe, antes só se dobraba en galego para a Televisión de Galicia, cada vez menos, ademais. Entón, viamos este proxecto como unha oportunidade de que aumentase o traballo. De feito, foi así e está sendo así. Estáse dobrando en galego para Netflix e para Amazon Prime. Pero, como dixen, acabo de saber por Marcos que non están obrigadas a facelo, que o fan porque queren, porque Netflix e Amazon Prime non están na lei. Debería facelo Movistar, debería facelo Filming, non o fan, e seguramente, bueno, xa a Televisión Española, a 3 Play, a 3 Media, todas estas plataformas de canles. Ese é o impacto que notamos nós, unha subidiña, digamos que importante, porque as porcentaxes non se cumpren, menos se cumpren cando se está facendo algo voluntariamente, porque eles, claro, eles lexendan e dobran o que queren. Hoxe en día non hai cuotas, non hai porcentaxes, non hai nada. Pero sí que notamos unha pequena subida, lóxicamente, porque antes só se dobraba en galego para a TVG. No ámbito actoral, que non é de dobraxe, aquí non sei como nos pode influir, quitando que haxe algún romántico ou algunha directora usada que as hai, que fagan ou queiran facer a súa película ou a súa serie en galego. Porque creo que a lei non obriga as produtoras a facer as súas películas en galego, en catalán ou en euskera. Creo, se non, contradicídeme, por favor. Ese é un pouco o que estamos experimentando no noso sector. Moi ben, gracias. Bueno, pues, turno entón para Ángel Manzano, Hola, Asociación de Guionistas. eu veño en representación dun dos colectivos máis recoñecidos e admirados e respetados da profesión, que son os guionistas. Vexo que hai moita negatividade aquí entre as persoas que están a falar. Eu quero dar un punto positivo con respecto ao tema desta lei. A Comisión Nacional do Mercado de Competencia, que é o órgano xestor responsable de ver o cumprimento da lei, este xuño pasado publicou un informe con respecto ao tema do exercicio 2021 e a obriga de financiamento anticipado de obra audiovisual europea. É verdade que estamos a falar da 13/22, pero a lei do 2010 de Xeral de Comunicación Audiovisual tamén tiña contemplado esa obriga de financiamento de obra audiovisual europea do 6%, por exemplo, para as canles públicas. Vendo ese informe, comprobamos que a CRTVG investiu a nada despreciable cantidade en series de televisión de 59 millóns de euros. É dicir, máis da metade do seu orzamento. Eu non sei que tipo de sustancia fumaría a persoa que mandou os datos a CNMC para dicirles que realmente, foron case 60 millóns de euros o que investiu a CRTVG no ano 2021, pero é unha clara mostra de que dá exactamente igual as porcentaxes que veñan a lei, porque os tipos que teñen que comprobar que se están a cumplir esas porcentaxes están a velas vir. Entón, esa é un pouco a nosa sensación. O sea, a sensación é que falamos de porcentaxes, falamos de obrigas, falamos de cuotas, e logo ao final realmente temos o problema de que non se vai cumplir. Non se vai cumplir por lo que comentaban algún dos compañeros e compañeiras que temos aquí, e logo aparte considero que en riba a maiores teñe moita trampa a lei que permite, por exemplo, poñamos por caso outro exemplo, antes a obriga de financiamento anticipado de obra audiovisual europea podíase facer mediante compras de dereitos de explotación. Agora é o mesmo. Cal é a diferencia? Que mentres que na lei do 2010 esas producións xa finalizadas tiñan que tener como máximo unha antigüedade de 7 anos, agora desaparece ese límite temporal. De tal maneira que a CRTVG pode financiar obra audiovisual europea comprando os dereitos de explotación de Pipi Calzas Largas, esa serie tan impactante para os nenos que está tan de moda e tan en boga, e que non teñe 40 anos, pero, bueno, ao fin e ao cabo, decía Marcos, joder, lle encanta aos nenos por ese ritmo trepidante que teña a serie. Entón, é un verdadeiro problema, o sea, o noso sector en concreto e todo o sector audiovisual está a pagar, primeiro, unha lei mal feita e, segundo, unha lei que non teñe cumprimento por parte dos xestores que tiñan que facelo.
Moi ben, gracias. Bueno, pois unha vez que se fixo esta primeira valoración global, é o momento de que quen o desexe poida completar, complementar, engadir, comentar o que se estuvo dicindo. En todo caso, dado que temos aquí representantes, temos a produtores, temos a actores, guionistas e tamén a promotores e defensores da lingua galega, pois gustaríame tamén continuar a mesa redonda co coñecemento da vosa experiencia, de como cambiou, se cambiou en algo ou en como xa se dixo algo ao respecto, non? En todo caso, como estades a notar a aplicación desta lei nestes 2 anos? Se está mudando algo ou cal é a vosa experiencia? Eu remato pronto, en nada. Bueno, pues xa temos unha resposta por aquí. Eu, o que está comentando Monti, que efectivamente é así, notouse non desaprobación da lei, senón desde un pouquiño antes, esta participación de Netflix, de Prime, que son as que están dobrando o galego, non? Claro, digo, isto ten relación que comentaba antes porque se cadra, claro, non estou na mente, nin sei o que puderon falar ou non os directivos de Netflix con quen for, que en todo caso, certo movimento social que houve aquí naquel momento, non? Xusto antes de comezase o debate da lei, non? Porque foi a elección xa varín aprobouse pouco antes de que nos entregásemos, por exemplo, as alegacións que fixemos o anteproxecto de lei, non? E máis ou menos todo coincide no tempo. Pero non só aquí, en Euskadi tamén houve certo movimento para conseguir, bueno, porque os datos eran evidentes, non había cero de galego, cero de catalán, bueno, de catalán tiñan algo en algún sitio, pero cero de galego, cero de euskera. E no caso do catalán, pois, un pouco mellor, pero prácticamente cero. Digo que ese movimento que houve, que tivo certa repercusión aquí, cando menos, a través desta iniciativa, conseguiu mover algo, senón nestas plataformas, si, bueno, na xestión política da cuestión, non? Seguramente, isto é unha intuición, se Netflix acabou metendo algo en galego, foi mesmo como condición a que non se puxesen efectivamente esas cotas para ese tipo de compañías, non? Entón, pero é curioso, porque Netflix, aínda así, en algún momento xa sobrepasou a porcentaxe mínima que teñen que ter outras plataformas como, bueno, comentábanse antes, a 3Player, etc. Quero dicir con isto que tamén ten certa importancia que exista un movimento social que apoie determinadas cousas, non? Bueno, entón, imagino que tamén parte do objetivo destas xornadas, pero que tamén debería ser de todos nós, é que as cuestións trascendan e non fiquen un debate que podemos ter con máis ou menos coñecemento da cuestión, senón que vayan máis alá, non? É que, de alguma maneira, como sociedade, nos responsabilicemos tamén de exixir que a nosa lingua estea disponible en todo, non? E podamos vivir en galego, e iso, ademais, ten relación directa, mesmo coa economía, o audiovisual e economía, coa calidade de vida, non? O audiovisual e cultura, por tanto, tamén a calidade de vida, etc. Non? Reivindicando a lingua, estamos reivindicando, no fondo, a nosa existencia en todos os sectores da vida social, política e económica. Sí, eu por engadir algo, como comentaba un pouco antes na miña primeira intervención, si que en 2022 houbo, eu tampouco sei se poderemos chamalo boom, pero pasar de 0 a 0,5 houbo evidentemente unha mellora. A questón é que, como comentades, é curioso que a plataforma que máis apostou por isto, unha plataforma como Netflix, que non ten que cumprir nada da lei do audiovisual, mas aí eu sí que concordo un pouco con Marcos de que, evidentemente, se non houbera, bueno, esa inquedanza social, esa movilización social ou o que for, pois Netflix tamén, Netflix ou incluso a creación da lei sería completamente diferente. De feito, Netflix, aproveitando o boom, creou un posto de traballo en Netflix, control de calidade lingüística en galego, e ese posto existe. E Netflix non está na lei do audiovisual, entón é un pouco... e as plataformas que sí que están non ten absolutamente ningún conteúdo en galego dobrado ou lexendado. E nos, iso, ao principio, grazas a isto, houve moitas compañeras, desde o meu caso, como dicía, que nos lanzamos a sermos traductoras audiovisuais, mas 2 anos despois nos estamos xa notando un declive, unha baixada completa, porque ao final, se non hai ningún mecanismo de obrigar a obriga da lei, ao final, se non lle ser rentável,
e non lle ser rentável porque non se pode acceder aos conteúdos dobrados e lexendados en galego porque non hai unha interface, é dicir, non hai unha web en galego. Tú, se entras e queres acceder, por exemplo, Amazon, os Anéis do Poder, que é o máximo a nivel de dobraxe galega dos últimos tempos, ti tes Amazon en castellano, queres ir entrar a ver os Anéis de Poder, mas entras e está en castellano. Tes que cambiar, tes que facer e saber que os Anéis de Poder están en galego. Se non o sabes, xa absolutamente nada. Entón, a nós, desde o noso punto de vista do dobraxe e do lexendado, é necesaria a promoción. Sen unha promoción non se pode facer absolutamente nada, porque ao final os conteúdos chegar, incluso se chegasen a cumprir as cuotas, que non pasa, tampouco se mirarían, porque o público, a non ser que siga a mesa ou a non ser que sexa activista pola lingua, non sabería que as cousas están dobradas e, bueno, coa excelente calidade de toda a dobraxe e non digo das traductoras porque quedaríamos moi de egocéntricas, mas sí que vimos coa serie dos Anéis de Poder, ostra, de que podemos ver a obra de Tolkien en galego, dobrada e lexendada. Entón, a nivel de normalización lingüística, o audiovisual xunto cos videoxogos, que isto non ten nada que ver con esta mesa de hoxe, mas o audiovisual e os videoxogos hoxe en día non é necesaria, é imprescindível para a normalización lingüística non só das crianzas, senón das adultas tamén. Quero dizer, tamén nós temos dereito a ver unha película en galego dobrada ou que non sexa un martes ás 3 da mañá como non la emiten na nosa deturpada canle pública. Dúas cousas, nada máis. Unha, sobre que cambiou, se cambiou algo, pues, bueno, diría que probablemente cambiou algo, pero nin se percibe, e en todo caso hai outra cousa, que a lei non se coñece, xa non digo entre a poboación, xa dentro do sector creo que non se coñece en xeral, que é o mellor que lle pode pasar a quen fixo a lei e o peor que lle pode pasar ao propio sector, probablemente. E despois outra que decíades varios, e non por facer un plantexamento así demasiado inocente, pero sí que é certo que deberíamos ser nós os primeiros conscientes de que haxe contidos en galego enriquece a oferta e todo isto. E o fío do que decías ti ao principio, o feito de que este boom da produción por parte de produtoras galegas de produtos que están saindo fora, que eso non vai acompañado dunha maior oferta en galego, tamén habería que facer autocrítica aquí de por que non somos nós, por que non son as propias produtoras de aquí as que o defenden de primeiras cando van a vender algo. Porque se empezar por aí... Pois veña, dalla. Bueno, contesto che, ao final o diñeiro é o importante e se temos unha canle que en lugar de investir un 6% sobre o orzamento total, pois está investindo un escaso millón de euros sobre 120 millóns que ten de total orzamentario, pois é moi complicado levantar moitos proxectos en Galicia e en galego, non? Sobre o cumprimento, nos estamos pedindo dende antes desta lei un consello regulador independente que vele polo cumprimento e que teña capacidade sancionadora, porque o que pasa que a CNMC é que simplemente publica datos que recolle, pero ni sequera contrasta e algo ainda peor, o publicalos lexitima que son certos, co cal eso é pois doblemente gravoso, porque non é só que non vixile o que se está facendo, sino que encima publica automáticamente o que recibe sin ni sequera comprobar se é verídico, lexitimando de alguma maneira o darlle esa marca e esa publicación como que todo o que pon ese informe que é totalmente disparatado, con eses datos que daba Ángel e que ano tras ano pois anda por aí, inda por riba fan interpretación sobre o que recibe, e dicen, la Televisión de Galicia é la que máis invierte de todo o Estado español e non sei que, bueno, para nos que levamos moitos anos de loita polo cumprimento do 6%, pois parecenos terrible, son unhas noticias moi malas que non haxa realmente un organismo que teña esa capacidade de sanción e que este todo, pois, ao final, de alguma maneira, transferido ás comunidades autónomas que cada unha fai como quere, e que aquí en Galicia, por exemplo, este cumprimento depende da Secretaría de Medios, que descolga de Presidencia, co cal, non é unha cousa moi fácil de cambiar, Sí, eu sigo aquí co meu inalámbrico que me fai ter moita conta de como vou respirando porque vexo que non me mutean, así que estou así como moi... Ben, isto que se di de feita lei, feita trampa, hai mogollón de truquis que nestes 2 anos vas vendo como se van facendo e desde onde se van facendo. E, por exemplo, unha cousa
Unha cousa que a mí me parece fundamental é que hai moi poucas defensas posibles frente a algo no que o que máis conta é o lobby de grandes corporacións internacionais. E aí, apuntando o que te dicías, poderoso caballeros don dinero, e aí non hai moita volta de folla. Logo, a única resposta posible, creo eu, para un recuncho do mundo como somos nós, que temos a sorte e a particularidade dunha lingua propia, é ter un pouco de conciencia e de apoio por parte da administración propia que temos e a que están conferidas moitas desas. E aquí hai dous elementos que se poñen un pouco de perfil ou bastante. Apuntabas a Secretaría Xeral de Medios e a relevancia que pode ter nese sentido, e falemos da Secretaría Xeral de Política Lingüística. E o que apuntabas, que a mí me parece fundamental, con respecto á promoción de onde está o galego alrededor de nós, non está. E logo caben moitos debates, non? De hai que financiar ou hai que promocionar que unha empresa privada como Netflix ou como Amazon teñan é dicir, hai que poñer carto público en que haxa unha promoción dos espacios. Cando menos debatámolo. Pero non esteamos no punto de partida de a Secretaría Xeral de Política Lingüística fai moitas cousas, pero moitas delas non teñen aplicación práctica no consumo real de galego que pode facer unha sociedade. Entón eu creo que, evidentemente, como produtores correspóndenos moitas cousas, e creo que se fan moitas cousas e habrá moitas máis por facer, pero creo que hai unha certa soedade desde a iniciativa privada do ámbito cultural en Galicia o non sentirse acompañada polo ámbito público. E falo disto e falo doutro truqui. Hai, afortunadamente, Netflix e Amazon están a doblar, apuntabas moi ben, Monti, máis do que lles correspondería, que sería cero. Pero cantas das producións nas que entra dobraxe ou subtitulado corresponden a producións feitas en Galicia cunha parte de financiamento galego e feitas originalmente en castelán que despois se dobran ou se subtitulan ao galego. E canto diso é a aportación propia por parte de Televisión de Galicia ou da Xunta de Galicia a través das súas axudas que vai destinada a obras orixinais en castelán e que non vai orixinada a que esas obras vayan en galego, se cadra porque, e vou poñer un caso concreto, en lugar de poñer 100.000 e pico euros nunha porcentaxe mínima dunha serie de Amazon, por que Televisión de Galicia non pon eses mesmos cartos nunha serie en galego ou pon máis cartos en condicionar que esa serie sexa en galego? Entón hai moitos truquis por aí, non? É dicir, Amazon chega por aquí, chega un acordo cunha produtora de aquí, chega un contido e faise algo no que participa Televisión de Galicia, pero nin en galego, bueno, sí, estamos os profesionais, estamos as produtoras e demais. E o exemplo que poñías con respecto ás pelis que están en RTV Play, galegas e que só están na súa versión doblada, non? E aí faloche como produtor dunha peli que agora mesmo non está, pero pode estar nesas mesmas circunstancias. De onde ven iso? Pois iso ven de, volvo á cuestión do negociado de financiamento, de que a hora de negociar con Televisión de Galicia os dereitos que adquiren con respecto a unha peli quédanse cun nivel de exclusividade tan absoluto sobre a versión original galega que a única forma que tes de adquirir financiamento para esa obra noutro territorio é que a peli non vai na versión original en galego. E é tan ridículo como iso, porque plantean unhas condicións de base escasamente negociables e esta entrada en dominio público. Co cal, ti non podes irlle depende de moitos outros factores, non? Pero en moitos casos ti non podes irlle a Televisión Española ou a Movistar e dicirlles, mira, teño esta porcentaxe de dereitos para que vos quededes con el da versión original para estes outros territorios, porque Televisión de Galicia xa se quedou con todo iso. Entón, chegas a esa cuestión de que chegas á plataforma e tal. Xa vos digo, dependerá das circunstancias e tal, pero moitas veces o motivo diso ven por unhas condicións draconianas postas en riba da mesa por alguén que no fondo está financiando inicialmente un proxecto co cal tengas, digamos que a sartén polo mango na negociación, non? Entón, e con isto remato, estes 2 anos teñenos amosado que hai moitos trucos a hora de eludir a lei precisamente por aqueles que, como moi ben apunta Ángel,
non teñen un particular medo polo que lles poida pasar por incumplir a lei e, ademais, en moitos casos, por ser compañías que están noutro nivel de universo respecto aos que producimos as cousas ou os que traballamos nas cousas. E, por outro lado, eu creo que é fundamental non obviar a responsabilidade innegable das administracións propias do noso territorio para tomar o testigo con respecto ás evolucións normativas en ámbito regional que implican unha certa protección con respecto a esa norma. E dicías, Marcos, que... Sí, Marcos. Solamente quería facer un comentario con respecto precisamente ao que está dicindo Gaspar. En novembro de 2023, unhas jornadas de AECINE, falouse precisamente o tema da obriga de financiamento anticipado da obra audiovisual europea. O director xeral de A3 Cinema, a presbicia, dixo: costounos moitísimo atopar proxectos en algunhas linguas cooficiais. Este ano imos poder cumprir a obriga, pero non sei que pasará outros anos. É bastante forte que o director xeral de A3 Media Cine diga: ai, si es que a mí me encantaría producir en outras linguas oficiales, pero es que non me llegan proxectos. Vai o carallo. O sea, decir, realmente hai tamén unha cuestión de falta de vontade política e cultural por parte dos operadores de comunicación audiovisual, que aí hai unha obriga por parte das institucións políticas de coller e dicir: oiga, señores, póñanse as pilas, non somente a nosa administración autonómica, senón tamén a administración estatal. Eso por un lado. Sí, perdón, e máis, o sea, para incidir máis no que estás apuntando, Ángel, nesas mesmas xornadas, o de Mediaset, o que dixo é que quen encuentra un proxecto en aranés? Sí. Sabes, é como de... Perdón. No, que aparte, vamos a ver, seguramente habrá guionistas que escriban en aranés, que estarán encantados da vida en escribir unha historia, productores que estén dispostos a ter a valentía de sacar... Porque, a ver, eu recoñezo evidentemente que a rentabilidade é unha cousa que lle tira moito... Non sei por qué, as produtoras lle tiran moita rentabilidade. Entón, a cuestión é que seguramente sí hai esas gañas de sacar proxectos así. O que pasa que realmente logo, ao fin e ao cabo, non hai ningún tipo de vontade por parte das administracións nin por parte dos operadores de cumplir o que é o tema da lei. A CNMC, o que comentaba Uxía, ten razón, si é verdade que teñe capacidade sancionadora, pero claro, si como ben di Uxía, se estes tipos collen, sacan un report, sacan un informe... Perdón? Eu xuraría que sí que teñe con respecto... O sea, as sancións considéranse a tope. Agora non se sabría dicir, o sea, sei que teñe capacidade sancionadora, pero non sei se sobre de CRTVG ten un non. Vale. Unha cousa, ante que logo vaya para Marcos o micro. Estamos a falar todo o rato do tema de que a Netflix ou Disney non lle afecta o que é o tema da Lei Xeral de Comunicación Audiovisual. Con respecto á cuota, dende logo que non. Pero con respecto ao financiamento, sí ou non? Porque eu xuraría que sí, que teñen a obriga de financiar anticipadamente a obra audiovisual europea. Teñen a obriga de financiar a obra audiovisual europea, o que non teñen asociada é a obriga das linguas cooficiais. É dicir, pero a obra audiovisual europea sí. Porque como empresa europea con sede en X sitio, teñen que financiar a obra audiovisual europea. Sí, con respecto a financiación anticipada, sí. Non con respecto ás linguas cooficiais. Claro, porque nese caso faise a nivel estatal, entón co que fan en español xa lles vale. Claro, non. Eu falaba do tema da financiación de obra audiovisual europea por estar aquí, por residir, é dicir, ben ter sede aquí ou ben ter ser Estado membro. Vale, pois... Sí, bueno, precisamente era no debate isto do financiamento anticipado, o argumento que usaron para conseguir ficar despois fora da lei era que xa facían iso, bueno, esas trapalladas que fan ás veces, imagino que terán un equipo de xuristas que xa estaría mirando todo ben para que as obrigas que tiñan noutro estado non se repetisen, ainda que se chame Netflix España ou que sexa, non? Logo, sobre o que estabas comentando antes en relación a TVG, que efectivamente é así, pode ser ese motivo, pero unha das cousas nas que se avanzaba nisto, na lei audiovisual, era que había que pôr a disposición, despois había un prazo, tiña que ser un prezo de, non sei se pon, non lembro exactamente a literalidade do que di a lei, pero en todo caso, eses contidos en galego, teñen que poñerse a disposición, igual que os que está dobrado xa o galego,
porque a veces tamén di, que quería ver non sei que serie que estaba en galego porque botou a galega hai 20 anos e a galega non cede. Iso na lei obriga, e a máis precisamente as públicas, a poñelo a disposición, ou seja, que nese sentido tamén se incumpre a lei audiovisual por outra vía, non? En todo caso, falas dos arquivos de Dobraxe que tens? Dos arquivos, claro, iso ten que estar posta a disposición para quen o queira, para poder compralo, non sei exactamente, había unha literalidade aí que se pode discutir o prezo de unha maneira, senón non sería gratis, pero terías que, se alguén cho pide, para compralo, porque ademais iso, se está financiado no 99%, e saberás máis ti, non? Con dinheiro público, o lóxico é que xa tiña algún tipo de repercusión pública tamén, non? Eu xa sei que alguén se vai beneficiar diso, pero como sociedade, interésanos que o galego teña presencia. E logo, outra cuestión, a nivel europeo, nos impulsáramos, incluso aprobouse despois dunha intervención que tínhamos en Estrasburgo, que estaba tamén a GAPI, non? Unha interpretación, estaban debatendo unha resolución sobre a interpretación da lei audiovisual para unha futura modificación da lei audiovisual. Un trámite longo, porque se aproba primeiro no Parlamento, logo vai a Comisión, logo a Comisión e o Parlamento pactan, e logo, despois de moitos debates, dentro de uns anos, chegará ao Congreso de novo. E aí o Parlamento dicía que a interpretación que hai sobre as linguas ten que incluir todas as linguas territoriais dos Estados, non? Que sería o concepto que temos aquí, que é legal de lingua propia, que é o galego, o vasco, o catalán, e así está nos seus estatutos. Isto foi unha das cousas onde tamén recaneaban de alguma maneira cando se facía a interpretación da directiva na lei audiovisual para logo deixar unhas marxes ou uns residuos, non? Onde se permitía un pouco de galego, un pouco de vasco, un pouco de catalán. Con esa interpretación non poderán facer así no futuro cando teñan que facer algunha revisión de legislación ou se aproba, forzosamente terán que facela. E outra cuestión tamén europea, supoño que todo o mundo viu o informe do Consello de Europa que saiu hai uns días, non? Denunciábanse ou afirmaba moitas cousas que nós tamén sobre o que nós tamén avisamos a este Consello de Europa. Unhas cousas das que avisábamos era da cuestión esta lei audiovisual. O Consello de Europa, na resposta, e está publicado no informe, está na página web, ven dicindo que se decataron que non existía, nos denunciámoslo, que non existía un Consello do audiovisual, precisamente que velase polo cumprimento destas cuestións. Entón a resposta é que, como efectivamente comprobaron que non existe este Consello audiovisual, non poden ter datos oficiais da situación do galego no ámbito audiovisual e que entón non poden valorar a situación do galego no audiovisual. É un pouco absurdo, pero é demostrativo tamén da precariedade e de que hai que estar nos sitios e de que, desde logo, se non ocupan as institucións públicas, teremos que ocupalo, desde logo, esa sociedade tamén. Sei que se queredes engadir algo que se comentou. En todo caso, enlazando co que comentaba Gaspar Broullón, creo que tamén sería interesante coñecer a vosa valoración acerca da responsabilidade das institucións da comunidade autónoma, dado que na lei tamén se traslada esa responsabilidade ás comunidades, fundamentalmente aquelas que teñen unha lingua propia, que están a facer, que están deixando de facer, que compre esperar das nosas institucións, falouse da Secretaría Xeral de Medios, a Secretaría Xeral de Política Lingüística e das súas obrigas ou responsabilidades respecto do sector audiovisual. Sí, eu, aproveitando que teño isto, non teño que esperar polo... Deixo outra perspectiva, digo, porque creo que xa puxen a pataca quente en riba da mesa, e outra perspectiva que creo que tamén comparten as institucións galegas, pero creo que é un mal compartido polas institucións en España respecto do audiovisual últimamente. Todos controlamos esta iniciativa do Spain Audiovisual Hub na miña opinión, eu creo que temos unha perigosa tendencia cara ao aproveitamento puramente mercantil de todas esas iniciativas que, no fondo, están desenvolvidas con cartos europeos. É unha oportunidade a nivel de negocio, a entrada de tantos e tantos millóns de euros para inversión en desenvolvemento, produción, materiais técnicos, etcétera, etcétera, etcétera. En España e, consecuentemente, en Galicia, derivando desde Madrid, cartos que proveñen de Europa. Pero
se cadra, hai unha relación demasiado desequilibrada entre o interese mercantil de cara onde se destinan eses cartos e o aproveitamento cultural de cara onde se destinan eses cartos. É o último que quería apuntar e con isto, veña, a darlle patadas á administración, muchachos. Non, é que, a ver, é que non... Primeiro, que Gaspar tiñe toda a razón con respecto ao tema desa puntualización que fai. Non, quería simplemente apuntar unha cousa. Non é que se transfira a responsabilidade ás instituciones autonómicas. É que a institución autonómica xa de per se tiña que facer unha defensa a ultranza do que é a nosa lingua e a nosa cultura. O sea, non pode coller e dicir, non, que me obriga a lei. E dice, non, perdone, é que xa debería ser vostede o que lle saíra de dentro o tema de investir. O sea, volto a ridícula cifra que dixen antes. O sea, decir, nos en AGAC fixemos cálculos de canto foi o que se gastou a CRTVG en series no exercicio 2021 e nos salían 4 series, unha de producción propia, 3 participacións, e salían en 2 millóns de euros. Me faltan 57 millóns de euros que comentaron a CNMC, que a menos que metan como serie de ficción o telexornal, o sea, decir, non sei realmente de onde sae todo eso, porque es que me refiro que é imposible, o sea, non hai diñeiro para coller e facer. Entón, xa partindo desa base, da base de que a propia canle autonómica non teñe, que incluso o noso presidente da Xunta de Galicia di, bueno, que, a ver, para a canle internacional de CRTVG, pues podemos coller e meter o inglés, porque nos interesa. Excuse me, o sea, que este dicindo vostede? O sea, precisamente o que nos temos que coller é facer un traballo de visibilizar a nosa lingua. E entón, pues bueno, o sea, decir, por parte das administracións públicas, dende logo, o sea, fatal. Mierda. Sí, comentábamos tamén na iniciativa polo galego no audiovisual, non hai xa tempo, non, cando que precisamente o que facía falta primeiro era unha lei audiovisual galega que as partes que a lei audiovisual deixa aberta a que lexislen os parlamentos autonómicos colla o máximo, bueno, no máximo que se pode actuar, non? Ás veces, pois, seguramente será necesario tamén poñelo ao límite, ou poñer a lei audiovisual ao límite, precisamente para que gañemos bueno, como povo galego, non? Tamén e as empresas galegas e todo o sector galego. É realmente unha necesidade. Porque, máis, o problema que temos non é só... Claro, agora estamos falando de visual, evidentemente, é o que se está traendo aquí. Pero si situacións semellantes a levamos a outros ámbitos, é un patrón que se repite. Ás veces a cuestión non é que a Xunta ou que o goberno galego gaste moito diñeiro en determinada cousa, non? Ás veces é simplemente que teña intención de facelo e aproveite todos os recursos que ten a disposición para facelo e para conseguilo, non? E iso é o que falta precisamente co galego. Se houvese intención, nós temos algo que nos diferencie dos cataláns en canto humanos, non? Entón, por que en Cataluña teñen moitas cousas que ás veces pois, vemos con envexa? Porque, efectivamente, hai alguén que se preocupa de que as cousas saian adiante, non? E mesmo con gobernos de unha cor ou de outra cor, non? Estes debates que nós temos ás veces, ali non se producen, ou se producen noutro sentido, que no de como se poden mellorar as cousas, non? E isto, independentemente de que hoxe estea gobernando un partido e hai uns meses estivese gobernando outro. Bueno, deberíamos tomar nota tamén bueno, de como se fan as cousas, non? E en relación á lingua, máis concretamente, no audiovisual e tamén en moitos outros sectores onde pasa exactamente o mesmo, onde, como estaba dicindo ti antes, parece que se fan moitas cousas, mas o resultado diso, ou que se procura con iso, é cero, non? Outro día mesmo o conselleiro de Lingua falaba nun acto, estaba presentando unha revista, dixo, bueno, este é o espírito do que imos facer, bueno, está presentando unha revista, nada máis. Iso non ten máis trascendencia que os lectores que poden ter esa revista. E en relación aos medios públicos galegos, eu penso que é algo moi claro que fai falta realmente outra cousa. E eu, nese sentido, e en relación ao audiovisual, teño esperanzas, polo menos, de que esta ILP que vai sair xa casi inmediatamente, teña moito apoio social e que sexamos capaces de levar todo isto ao debate social para realmente que se vexa bueno, que merecemos e que necesitamos, ademais, ter outra cousa. Eu, por abrir aquí outro debate quente,
falando do, bueno, o que estamos falando un pouco da falta de vontade política concretamente do goberno da Xunta, concretamente desde 2009. Eu penso que o exemplo, un dos exemplos máis claros, alén do que comentareu antes, de que as obras importantes, entre aspas, despois hai que dividir entre que é importante non, que se emiten na TVG son unhas horas que é imposible velas físicamente para unha persoa que non traballe na quenda de noite, e a exemplificación máis grande que poderemos ver agora aquí son as plataformas que abriu a TVG en xaneiro deste ano, tanto a galega.gal como xabarín.gal, que, non sei se entrastes alguna vez. Xabarín.gal concretamente, isto abríronos en xaneiro sen conteúdo absolutamente ningún, en xaneiro e até o mes pasado Xabarín.gal non tiña redes sociais. Entón, aquí entramos máis na promoción do pouco conteúdo que hai, e ese pouco conteúdo xa ninguén sabe que existe. Entremos en Xabarín.gal, entrai agora se tedes os telefones agora aquí, é unha desgraza absoluta, no sentido de... Sí. Puntualización. Gracias. Xabarín, hoxe en día, é unha persoa. Sí. O que foi Xabarín, que agora é unha marca fantasma. En Televisión de Galicia hai unha persoa coa colaboración dunha persoa en produción unha tarde a semana para Xabarín, para todo Xabarín. Non, é dicir, é o seu posto de traballo, pero quero dicir, Xabarín é unha persoa. Sí. Ademais, coñecémolo e móvese moi rápido, pero é unha persoa. Sí, nada, eu simplemente por terminar, centrades, concretamente falastes de Pipi Calzas Largas. Pipi Calzas Largas foi unha das series que promocionaron nestas novas, que levamos un mes con estas redes sociais, promocionaron en 2024, non houve un remake, non houve unha Pipi Calzas Largas adulta, non, Pipi Calzas Largas. A serie que todas coñecemos, unha serie moi boa, mas que evidentemente as xerazóns de hoxe en día pois evidentemente escaparían ao ver Pipi Calzas Largas simplemente pola cualidade, non porque sexa unha mala serie, me parece unha serie fantástica e crecín con ela, mas a min xa me parece unha serie bella. Non quero imaginar as crianzas de hoxe en día vendo Pipi Calzas Largas. Ao final, sí, agora temos unhas redes sociais, hai unha persoa que está traballando moitísimo, suando todas as súas xornadas laborais, mas os conteúdos que hai nestas plataformas digitais son unha desgraza, por dicilo de maneira formal, cando a maioría de conteúdos son cousas que eu miraba e xa me parecían bellas, como Pipi Calzas Largas, o Ninja Hattori, Doraemon, que sí, para nós está moi ben, mas hoxe en día en 2024 as crianzas de hoxe en día necesitan ver, igual a Patrulla Canina xa é algo antigo, algunha serie concretamente nova. Na galega.gal, en cuestións de que sí, series falando de xa non crianzas, sino adolescentes, ao final sí que traballaches nunha serie que traducín eu, que acabo do que falamos antes, sí que me acabo de acordar agora, a TVG para... De dobraxe. Sí, de dobraxe. Ahora vos conto outra experiencia. Hai traballo feito, hai traballo dobrado, hai traballo lexendado para persoas xordas e non se publica nas plataformas digitais, no meu caso concreto, porque inventan problemas para paralizar as producións que están pagadas, que as actrices dobráronas, que as traductoras fixemos o traballo, despois lexendámolas. É un anime que, é un anime bastante moderno dentro do tal. Hai 2 animes que están paralizados e que non están, deberían de entrar na parrilla das plataformas digital en setembro, estamos en outubro, e concretamente o que traducín eu, no que traballou Monti, despois podemos falar, está paralizado porque, a persona que traballa no control lingüístico, no control de cualidade da CRTVG, pois di que non me vale, pois eu en vez de poñer unha coma quero poñer un ponto. Entón, con esos
impedimentos lastran, paralizan, e ao final queiman, e, bueno, pois, ao final vemos que estas series que están feitas levan un mes de atraso e a saber quanto tempo vamos facer. Entón, eu penso que o denominador común é unha falta de vontade política absoluta. Si non, a plataforma esta que se creou para enchela de contidos de producción allea e de producción propia, a de producción allea, pois máis ou menos, series que europeas, internacionais, películas, pero no caso de producción propia é un auténtico desastre. E ademais, camuflano como que sí, que estamos investindo moitísimo en series para que traballen as actrices e os actores de Galicia. O que están fomentando é a precariedade tan absoluta que están facendo series por 20.000 euros unha temporada. Outro día a min chamaronme para traballar nun capítulo dunha serie que vai directa para esa plataforma por 100 euros a xornada. Non cumple nin a cuarta parte do que exixe a lei. Ollo, E así están enchendo de contidos e por ría presumen deses contidos na plataforma. Saudade de ti por capítulo? 15.000 euros capítulo. Non sei, as diarias é moi pouco. Bueno, é moi pouco todo, porque as que non son diarias levan sendo 80.000 euros por capítulo 30 anos, ou máis ou menos. WhatsApp e Artemisa, 4.000 euros por capítulo. Sí, pero logo chega a aberración absoluta da convocatoria de contidos digitais na que eses 15.000 euros é unha temporada completa dunha serie, que é o que lle pasará pois, aos pobres chavales ou chavalas, e aquí hai alumnos de audiovisual que son carne de cañón para incorporarse ao mercado laboral facendo un produto, intentando que iso chegue a esa plataforma e estando abocados a absoluta precariedade e a ter que poñer fondos propios para producir unha cousa que vai a unha plataforma profesional dunha televisión pública. Sí, pero son profesionais. Eu preguntei a persoa que me chamou, tedes unha produtora que está facendo cousas para a TVG, non só para esta plataforma, a galega.gal. Están facendo cousas para a TVG. Esta xente empezou facendo unha serie web, que aí traballamos todos gratis. En series, en curtas, xa sabemos como vai. Pero que agora sodes profesionais. E dime, pagamos a Seguridade Social. Hostia puta. Gracias. Perdón. E a máis dixéronme, no, a televisión danos o visto e prace a todos os orzamentos que temos, pero por teléfono. Non nos firman nada. Claro, xa van firmar que me vas pagar 100 euros porque están incumplindo a lei ti, a TVG e eu, os tres. Sí, e creo sí, eses son os bolseiros dos que se están aproveitando, que xa non son bolseiros, porque teñen produtoras, sabes? Xa non son series web, nin curtas, que facemos os amigos. Sí. Un desastre. Sí, esta cuestión de que deberá ser producción delegada, ¿no? O sea, esta figura de, no fondo, unha cadea de televisión, unha plataforma, ten unha serie de obrigas cara a aqueles contidos que deberán ser contidos orixinais. E poñoche un exemplo, non citaremos nome, pero creo que estamos falando da mesma produtora que a min me contactan hai unhas semanas para solicitarme contidos para un novo programa que vai directo á plataforma esta. E é un programa de promoción de pelis galegas. De pelis galegas que están na plataforma, pois van facer un programa de promoción deses contidos para a propia plataforma. E solicítanme unha serie de materiais dunha peli nosa, da que Televisión de Galicia, por pura adquisición de dereitos contractuais, é coproductora. Co cal, ten todos os materiais que eles me están pedindo a min. Pero Televisión de Galicia a eles non llos cede para que fagan un programa de promoción deles mesmos. É dicir, esta é a dinámica da... Sí, que é absurdo e alucinante. É como tampouco ceden as dobraxes para as plataformas. Nin as ceden, nin as venden. Hai un montón de películas que están dobradas en galego e series que están por aí nas plataformas que podían ter a súa versión en galega e podíamola ver clicando, pois non lles ceden os dereitos, é que van en contra. En vez de ir a favor, van en contra, non sei que pasa. Sí, concretamente falando do tema disto, porque non sei que ao principio, desde a Agapeti, desde as traductoras, sí que mirábamos un pouco, porque no boom inicial disto que ti comentas, de que pois eu fago, non sei, eu, por exemplo, traducín Perdida.
está en Amazon, bueno, está en moitísimas plataformas, entón mirábamos se iso era posible de a venta que comentaba antes Marcos de dereitos e o que for, e a excusa que poñen sempre para non poñelas son, bueno, claro, ti compras os dereitos de visionado territorial que, bueno, pois, ao parecer, impiden, que non impiden nada, ao final ti se vendes os dereitos desta dobraxe das lexendas do que queramos, da audiodescripción do que queramos falar, pois a un prezo, non sería un prezo normal, porque sería o prezo que estaría vendendo a galega, sería a posibilidade de, bueno, pois xa que non a van xa que emiten ás 3 da madrugada na galega e ninguén, ou na TVG2, cando pasa que ninguén a vai ver, pois a vai poder ver en Netflix, en Amazon ou que for, e, como comentaba Marcos ao principio, non se venden. Qual é o motivo? Pois vontade política. Hola. Quería facer unha pregunta a José, que ti traballas para distribuidora ou para plataforma? O traballo que se fai concretamente para TVG, CRTVG, é a través de produtoras ou de estudios de dobraxe. Entón, elas encárganos do mesmo xeito o traballo pode ser para a TVG ou para as plataformas. Nun primeiro momento non hai distinción. Ti nun momento que se vaya, porque tampouco aí xa non me meto porque ao nivel dos estudios de dobraxe como elas interpelan ou se comunican coa TVG, elas, no meu caso persoal, até o último momento non saben se vai ir para a TVG ou se vai ir para as plataformas digitais. Entón, nada, a min dime, queres traducir esta película? Queres traducir esta serie? A ver se alguén a pode ver. Vale. No, preguntaba cho porque, claro, por exemplo, hai determinadas películas que están en un catálogo, poñemos por caso, de HBO Max como película de catálogo propio, pero en embargantes en Amazon podes alugala ou podes mercala. Entón, claro, era por saber si imaginemos que ti fas unha traducción para HBO Max, se logo cando alugas ou mercas en Amazon tamén veñe precisamente esa dobraxe ao galego ou lexendado. Non, dependendo de como estean os dereitos comprados da dobraxe. Normalmente os dereitos que compran as plataformas digitais é para o visionado exclusivo no territorio concreto, que no noso caso sea en España, e para a plataforma concreta, de uso exclusivo. Hai diferentes tipos de dereitos, como si, dereitos abertos para que se podan visionar en diferentes... Iso pasa máis en películas cinematográficas para emitir no cine, as que se estrean. As que se estrean sí que despois pois a dobraxe ou o lexendado que for, sí que pasaría ás plataformas. Mas o que sai propiamente ás plataformas é exclusivo, ao final é unha maneira de competir entre elas, supoño. Vale, vale. Sí, a continuación daremos paso aos... Perdón? Sí? É do traductor. Non, pero que eu falaba do tema da solicitude de traducción. O sea, decir, por parte de quen viña, será por distribuidora, logo si os dereitos é outra cousa. Os dereitos de autor que cobrarán guionista, director, etc., é outro tema. Eu falo de quen lle manda, o sea, quen lle pide a traducción. Os estudios, exactamente. Sí. Son de quen escribiu. Non os pode quedar unha, o sea, en teoría non os pode quedar unha plataforma, senón que son compartidos, porque en Cataluña houve unhas axudas para subtitulado e dobraxe que as pagaban con diñeiro público e pedían por favor ás empresas que os cederan, porque en realidade os dereitos non son das produtoras inda que os encarguen, nin da administración inda que os pague. Bueno, é un enredo, pero xa non sei para que me meto. Por regla xeral, nos contratos que vemos tanto en AGAC como no resto de asociacións que conforman FAGA, por algunhas tiñas razón as produtoras sempre nos obrigan a vender o dereito de transformación, ou sexa que nos dá un pouco igual. Bueno, que todo ven derivado das propias subvencións que che obrigan tamén a dispoñer dese... Entonces é todo como unha cadena. O sea, a produtora ten que facer ese traballo moitas veces porque a propia subvención obriga a ter que facer eso. Subtitulado e dobraxe. Pero se accede a subvención. Claro, se a película está subvencionada, obviamente, non. Eu fora por se digo, dos contratos de FAGA, é dicir, en Valencia, en Cataluña, Euskadi, Andalucía, Canarias e Galicia, a maioría de parte dos contratos se obligan a, o sea, home, podes negociar
pero por la xeral che di, non, o dereito a transformación tamén o mercas, co cual evidentemente o dereito a traducción queda vendida a produtora. Solo por apuntar, hai un gran tema que está salindo de maneira transversal que é o tema da IP, da propiedade intelectual e das ventanas, dos modelos de consumo, das plataformas, de como converxen as canles agora mesmo, que vai a ser un tema que haberá que abordar de maneira inevitable porque dende as produtoras tamén necesitamos poñer un pouco de orden eso. Non sei se compartides, intentouse con TVG pois, modificar o modelo de contrato, non se conseguiu avanzar demasiado, pero bueno, este problema está tamén pasando en outras tantas televisións e plataformas, ¿no? Bueno, quen vai antes, quen vai despois, como van a converser esas ventanas, os territorios, quen ten os dereitos e agora con todo o tema digital pois aínda máis complexo, ¿no? Por parte das plataformas xa sabemos que eso tiran por buyouts, é dicir, mercan absolutamente todo, as produtoras son service, bueno, eu dicía unha vez, unha discusión que tivemos precisamente, se te digo, en FAGA, que FAGA a todo isto, bueno, é a Federación da Asociación de Guionistas Audiovisuais, da que son presidente tamén, pois eso, conforman por tema de Valencia, Cataluña, Andalucía, Canarias, Euskadi, Galicia. Claro, era o tema de rollo de que ao final tiñamos a dúbida de quen quería que nos explotara, se a produtora ou o tema da plataforma. E entón, sí que realmente o interesante sería que todo que fora plataforma para baixo, nos puxéramos de acordo de cara ao tema de precisamente evitar ese tipo de negocio, de fórmula de negocio que veñen anglosaxona, porque realmente estamos explotados por todas partes. Bueno, pois é o turno entón do público asistente, se quere facer algún comentario, algunha pregunta, pois é o momento. Sí. A ver, hai algunha pregunta por aquí. Bueno, máis que unha pregunta, un comentario que ven un pouco a colación a cando falaches todos e todas sobre o tema das institucións autonómicas e o papel que teñen eles en todo isto. Eu este ano estive de bolseira traballando na canle autonómica, entón, por dicir un pouco de dentro, todo o que ten que ver coas labores de promoción de contidos de ficción, trátanse, o sea, levan a un departamento que se basa case todo en bolseiros ou traballadores de formación, que ao mellor como moito están ali un ano. Entón, é como notase moito a nivel xerárquico como funciona a estrutura dese departamento. Dende a persoa encargada xa te di como isto faino rápido, que non é relevante, mellor céntrate noutra cousa. Entón, por parte dos empregados, pois a veces era como, bueno, eu non era empregada, pero por os meus compañeiros e compañeiras do departamento, ás veces ti querías facer un bo traballo, pero non che deixaban facelo. Entón, era un pouco complicado. Logo, dende o punto de vista da plataforma de agalega.gal, eu tamén son actriz. É unha serie que gravei no 2021, estreouse este setembro na plataforma. Tivo moitos problemas de retrasos, como que a propia televisión non daba estreado, como que habían anunciaron fai tempo e non... E tamén foi un proxecto no que tivemos moi pouco presuposto, no que realmente creo que só cobramos os intérpretes e o equipo técnico, que a propia produtora non pudo quedar con ningún rédito económico porque non daba o presuposto. Basicamente se quería cobrar dunha forma lícita en base un pouco aos convenios, que xa hubo que facer, que dicía Gaspar, un pouco de truco e malabares para conseguilo. Entón, non sei, o sea, como todavía alumna da facultade, que tiven esta breve experiencia no que é o mercado laboral audiovisual, comparto moito a vosa opinión, dá un pouco de pena como que a situación siga estando así, e ten pinta de que a nos vista en proximidade vai seguir estando un pouco así. Entón, agradecervos un pouco a vosa labor por intentar cambiar as cousas, por organizar estes encontros e facilitarnos tamén ao alumnado e a xente interesada o funcionamento da industria dende a vosa labor. E creo que xa falei demais. Perdón.
Eu sobre isto... No, vou ser moi breve. Primeiro, gracias. Gracias por a ti e as túas compañeiras de promocións desde a vosa precariedade laboral pelexar un pouquiño porque teñamos a dignidade que merecemos e dous, o futuro que tedes non ten que ver con esa precariedade, ten que ver con o vosso talento, vale? Así que, forza e adiante. Pero, sobre todo, gracias. Eu iba vos contar, porque isto que me estás contando, aparte da sensación de que estamos falando da mesma persoa, da que chego a falar eu a ti, porque un caso desta mesma mañá e unha conversa precisamente por un tema de promocións con Televisión de Galicia, que xa non é solo que non se faga ou que non se faga ben porque non se pode, porque non hai medios nin recursos, e que tampouco se deixa facer. Non sei, é precisamente en relación a un lanzamento dunha cousa que vai sair na Galega, na plataforma, un formato para a plataforma, sobre a que desde a produtora, desde a semana pasada, teñen unha estrategia de promoción plantexada. E non hai resposta a ese correo electrónico. Entón, nin podemos, nin podedes vos, porque non tedes medios para facelo. E é unha pena. Pero digo outra cousa. Creo que falta interese e que desde os que vides despois vos sintades interpelados sobre que tedes que xogar un papel en relación ao que debe ser a tele máis adiante. Porque cada vez que imos a unha charla con alumnos ou algo desto, sacamos o tema da Televisión de Galicia e a xente di e que hai que facer sobre iso? Eso que ten que ver co que quero ser eu, que quero ser director, guionista, que quero facer outras cousas. Tedes que tirar tamén, e creo que hai que pretender xogar un papel porque senón vai acabar desaparecendo, que é un pouco que probablemente algúns queiran. Sí, eu quería comentar de, primeiro, moitísimo ánimo e moitísimos folgos por iso. Evidentemente, aquí estamos falando de un debate un pouco pesimista, un debate un pouco tétrico, mas a questón é que, bon, todo pasa, mas evidentemente todo pasa se hai unha... Non acaba aí, non ten punto final, non, todo pasa. Vais arranxar todo isto só, non. O que quería, o fío documentado, é que evidentemente existen unhas condicións laborais dependendo do sector, dependendo da profesión, dependendo do caso concreto, precarias, porque ao final vivimos unha crise, empezamos a falar do sistema capitalista, que ao final engloba todo o audiovisual, absolutamente todo, e que nos está precarizando cada vez máis e máis. Eu podría falar aquí da traducción da posedición, do que é o traballo de traducción automática e inteligencia artificial, que nos está matando, mas o que eu penso que nos debíamos quedar aquí todas é que as cousas están mal, mas temos asociacións, temos organizacións colectivas onde traballar e onde facer un traballo colectivo, porque evidentemente individuais soas non vamos a facer absolutamente nada. Entón, eu, sobre todo para as estudantes, as que ides, ou as que xa estades entrando no mundo laboral, o principal é asociarse. Nós somos autónomas, non nos podemos sindicar, por desgraza, entón, o sea, sí que podemos, mas os sindicatos pasan de nós, non todos. Entón, montamos unha asociación, como a maioría que estamos aquí. Hai que asociarse, hai que luitar, hai que reivindicar, hai que traballar entre todas, porque, como digo, vivimos tempos peores, melloráronse, podemos vivir tempos peores, esperemos que non os vivamos, mas iso todo implicará dependendo de como luitemos, porque ao final, agora mesmo non hai vontade política, pode que dentro nas próximas eleccións igual haxa máis vontade política ou non, mas iso non implica que as asociacións que estamos aquí hoxe temos que estar nutridas, sobre todo de xente nova, de xente estudante, de xente que está desentrando no mundo laboral, pois para poder facer o máis dano posible a este sistema que nos quere precarias, que nos quere tristes e que nos quere aquí falando en un día de chuvia un pouco en gris, mas que non, cousas peores caíron e entre todas temos que tumbar isto. Bueno, algunha outra pregunta? Por aquí. Sí. Sí, eu sei, sobre todo, de nentes de nada, grazas polo debate vívido, que fixo moi doada a angueira do moderador, pero non hai nada como xuntar a produtores, eso desto dos produtores, no teu caso, Monti, produtor de emocións, non? Xuntarvos e terminades falando nun debate enardecido
e da TVG. Sempre, digamos, está no horizonte a TVG, non? Pero hai outros mundos, non? Neste caso, a min gustaríame preguntarvos, a pregunta é ata onde estamos dispostos a chegar. Quero dicir, falou Gaspar, falouse, digamos, do gran tema que é a cultura, a concepción da cultura, a mercantilización da cultura, ese concepto da cultura e da gratuidade da cultura. É dicir, a cultura debe ser gratuita, porque sí, e dous, ten que ser banal para que flúa, non? Nese sentido, temos ofertas de plataformas, queremos internacionalizar a lingua galega e os contidos galegos, pero ata onde estamos dispostos a chegar? Porque no caso do Spain Hub está claro que claudicou o goberno de esquerdas, bueno, de esquerdas, que se pode falar de esquerda nestes intres co goberno que temos, claudicou en dous aspectos. Primeiro, na concepción da produción independiente, e segundo, nas cotas que deberían respetar as plataformas. A cambio de que? A cambio do Spain Hub, non? No caso europeo, bueno, pois temos, onte Daryl Perrins contaba o caso galés, e como, digamos, os contidos galeses adaptáronse non a mirada galesa, senón a mirada europea ou a mirada norteamericana que teñen os galeses dende de Quitman, de John Ford. Por exemplo, hai dous exemplos, por exemplo, de Hinterland ou de Trapped, por exemplo, no cinema islandés, non? Temos que, quero dicir, ata onde imos pagar o peaxe? Quero dicir, ata onde, porque ao mesmo tempo as produtoras, os produtores teñen que vivir. Co cal, ata onde estamos dispostos a pagar? Quero dicir, ata onde debe fluir e, por tanto, debe pagar o peaxe de fluidez a cultura galega e a lingua galega. Pouca cousa, Enrique. A ver, a cultura sí debe ser gratuita, pero producir cultura non debe ser gratis. Entón, claro, aí hai un enfrentamento entre o que é o tema de precisamente visibilizar a nosa cultura, visibilizar a nosa lingua e, como se soe dicir, traballar para o inglés. Entón, a cuestión é, eu estive a semana pasada na Conferencia Mundial de Guionistas que tivo lugar en Galway, en Irlanda. E os irlandeses están sacando cada vez máis produtos en gaélico, pero porque as administracións públicas están poniendo pasta. É dicir, non hai ninguén que este rebaixando o seu salario, ninguén está facendo sacrificios de cara ao tema de es que eu quero coller e que de repente o gálico se poda ver en Botsuana. Vale, moi ben, pero ao fin e ao cabo ti vas cobrar o que che compete cobrar. Eu coido que nós non temos que pagar ningún tipo de peaxe. É dicir, repito o de antes, hai unha obriga por parte das administracións, dado que isto é a transposición dunha directiva que fala dentro dun dos seus principios de fomentar e potenciar a cultura e a diversidade cultural e lingüística dos Estados membros. E iso que teñen que facer as institucións. E, por outra banda, os operadores privados tamén deberían facer o mesmo. E hai que marcar mecanismos de control para que o fagan. Pero eu coido que os que estamos sentados aquí non debemos pagar ningún tipo de peaxe. O sea, nós o que temos que coller é traballar o mellor que poidamos en virtude do noso talento e que ese traballo sexa pagado dunha maneira proporcionada e que teñamos unha remuneración xusta. Se as administracións públicas non son capaces, ni por un lado, de investir, ni por outro lado, facer que se cumpra esta lei, tenemos que coller e exixirlles que fagan. Pero, dende logo, pola miña banda, vamos, xa non cobramos moito, como se encima teño que baixar os salarios, xa me dirás ti. Cando menos en relación a esta lei, penso que xa tivo claro, ou nós, cando menos, tivemos claro desde o comezo, non? Se se fixaban as porcentaxes en castelán, cal é o motivo porque o galego non tivese, ou cando menos, igualdade de trato e aparecese na lei. É dicir, outra cousa sería, se non se fixase nada, entón habría que facer seguramente outra cousa. Pero habendo unha regulación diso, por que motivo inicialmente estaba excluído o galego? Non ten sentido. Podemos falar do audiovisual
ou, non sei, as regulacións de etiquetaxe de determinados produtos, onde é obrigatorio que estea en castelán e non hai regulación sobre o galego, é dicir, iso non aparece, non? Bueno, neste caso, exactamente igual, e era sobre o financiamento anticipado, sobre a dobraxe, sobre a lexendaxe, a descripcións, bueno, e outra serie de cuestións, onde se cita explicitamente que, como mínimo, ten que ir na lingua oficial do Estado, en castelán. Non quedaba aberto absolutamente nada, non? Entón, claro, efectivamente, cada cuestión precisará a súa política concreta, non? Neste caso, o Estado opta por iso e optaba inicialmente por excluir completamente outras linguas. Conseguiuse meter mínimamente, non sequera en termos de igualdade, non? Sino meter mínimamente, bueno, pues que dentro disso tiña que haber un espazo pro galego. Noutras cosas, evidentemente, será de outra maneira, non? En todo caso, o que debería garantir o goberno galego, pero tamén o do Estado, que tamén está obrigado, porque a Lei de Normalización Lingüística e o Estatuto de Autonomía falan que os poderes públicos teñen que garantir a presenza do galego, non? Teñen que garantir a promoción do galego. E, ademais, hai outra serie de tratados internacionais, non vamos agora a citar todo, que obrigan tamén o Estado español a garantir iso, non? E mesmo dentro dunha idea de dereitos humanos, non? Os dereitos lingüísticos son dereitos humanos. Iso que hai que garantir a calquera persoa que queira vivir en galego, que queira facer a súa vida en galego, que ten acceso ao galego e en todos os espazos e para todos os usos. Non? Ese foi o noso objetivo, cando menos, coa lei non se cumpriu, pero bueno, demos un pequeno avance que seguramente, se non houvese, como dicía ao comezo, certo movimento, pois a cousa sería bastante peor. Non? En todo caso, efectivamente, non hai que desanimar. Bueno, ainda temos... Hai moito que avanzar, pero tamén hai moito que loitar para conseguir as cousas. Eu creo tamén que, na liña do que decías, de que efectivamente sempre acabamos falando de Televisión de Galicia, estas cousas, ten bastante que ver. En realidade, pagaremos menos peaxes cantos máis fortes sexan tamén as televisións públicas, porque temos a sorte de ter as dúas vías. A vía da legislación, a que teñen que acollerse todas as plataformas privadas, todos os operadores privados, pero temos as televisións públicas que, na medida en que teñan obxectivos que estén máis desligados de toda esta cuestión, da cuestión máis mercantil, efectivamente, como se decía antes, pois podemos tirar por aí. E, bueno, con obxectivos claros e independencia, efectivamente as presións poderán vir por outros lados, pero podemos escaparnos por aí, e por eso tamén é importante falar diso, e precisamente seguro que é unha das causas polas que falamos tanto diso. No, porque no fondo o que sucede é que vou ser moi políticamente incorrecto. No fondo, os políticos se les pone completa por la línea de puntos cando chegan aquí os de Walking Dead e se poñen a rodar na Costa da Morte. Pero como moi ben apuntaba Álvaro, chegan os de Walking Dead con un montonazo de camións que veñen dalá e daqui, en todo caso, pois haberá 4 figurantes facendo de zombi polo fondo, con que collan 4 peregrinos dos que entran a moreas por aí polo Camiño de Santiago. Pero, ollo, que no fondo é o mesmo. Por qué? Porque no fondo a política cultural que se reflexa no audiovisual ten moitísimo que ver coa concepción de política cultural que ten unha determinada institución. E se tanta polémica estamos vendo con respecto, estamos falando moitas veces con respecto a que concepción temos sobre o turismo que chega a nosa cidade, Santiago, esa masificación, ese apostar polo número, apostar pola... Pois, no fondo, cando unha administración está máis interesada na foto con X actor internacional que ven a unha produción na que non vai haber un só técnico galego e vai a expoñer Galicia polo mundo, e está máis interesado niso que en que X obra poida ter un percorrido internacional en galego, no fondo é o mesmo. É dicir, turista de calidade, produción de calidade, turista masificado, produción máis media na que non identificas. E creo que todos vistes estes días, bueno, imagino que a maior parte de vos vería estes días a promoción da adaptación da novela de Manel Loureiro a Amazon, non? Non sei se vistes o tráiler. Vale, sí, sale el punto errande. E o resto? Quer dicir, que hai dese interese que realmente era xenuíno na obra de Manuel estaba, non? Por qué? Pois porque ven unha produtora de fora, veñen os de Nostromo, que son uns fenómenos, pero veñen de fora a facer unha produción de fora aquí. E non
quito en absoluto que sexa moi interesante que veñan producións de fora para aquí, pero si cando menos traballamos para o inglés, pero que a veces nin traballamos para o inglés. Entón, eu creo que iso sí que é importante, non? É dicir, a intención de política cultural que se reflexa no audiovisual non é máis que un reflexo da política cultural xeral. E a imbricación social, e aí é moi importante o que apuntabas con respecto ao asociacionismo, tamén é moi reflexo da sociedade. Eu teño moi grabada unha frase que nos dicía Beiras cando lle fixemos o documental hai uns anos e que forma parte do meu día a día desde entón, que en ocasións só nos queda ser resistencia, pero temos que ser conscientes de que somos resistencia. Entón, iso creo que é moi importante a hora de leválo á práctica, porque moitas veces é o que nos corresponde. E moitas veces o que nos toca é ser conscientes de cando estamos traballando para o inglés e ser conscientes de cando estamos intentando poñer da nosa parte para... Pero, como ben apunta Ángel, eu como produtor podo asumir un risco ou saber que non vou a cobrar unha determinada parte ou un determinado beneficio extra. Pero que nunca podo permitir é que un traballador cobre por debaixo do convenio ou tal. Eso xa non é nin traballar para o inglés nin hostias. E moitas veces, cando traballamos para o inglés, nun contexto como o galego, a peaxe é o idioma. Sí, e nese punto, reivindicar como sempre a diversidade e a convivencia dos modelos, o sea, que Galicia non pode ser só un plató, que está ben que sexa un plató, pero que ten que haber máis cousas, non? E, bueno, e sobre eso, tamén apuntar o que xa se falou, non? Que, aparte de que cheguen fondos, habería que ver para que chegan fondos, non? Porque agora estamos cos platos virtuais, que, bueno, haberá tamén que facer unha lectura nunhos anos de onde foi todo ese fondo, ¿no? A ver si realmente era necesario, ¿no? E, bueno, unha vez máis, a independencia pasará por ter recursos e porque as empresas salgan da precariedade, sexan fortes e canto máis fortes, máis capacidade tamén de negociación e de independencia. Eso tamén se revertirá en maior diversidade. Bueno, non sei se hai algunha intervención máis, tanto dos membros da mesa como do público. Se non é así, damos por rematada a mesa redonda con este diagnóstico. Hai unha pregunta, sí. Adiante, Manu. Xa que estamos aquí todos tan de acordo que todo está tan ben e tan mal ao mesmo tempo, non? Que un pouco esta dualidade todo o rato. Eu vou falar da Televisión de Galicia. Ou do ecosistema da Televisión de Galicia. Pareceme moi preocupante o que comentaba Monti, que é público dentro do sector, non? Ese tipo de produccións low cost que se fan para a plataforma, ofrecendo 4 veces por debaixo do precio máis baixo do convenio, etcétera, etcétera. É certo que isto pasa. É certo tamén esta realidade de que estamos convertindo o país nunha especie de plató barato, non? De ven aquí a rodar, deja aquí 4 duritos de 3 bocadillos de los eléctricos y ya te piras y ya está. Y le ponemos la marca Galicia Calidad y tal. Todo isto é certo, está pasando, pero sinto moito, aquí vou vos tirar un pouco das orellas, como representantes dos axentes sociais e productivos, algúns máis e outros menos, non? Pero neste caso, por exemplo, a Asociación de Actores e Actrices e a de Guionistas, ademais so de sindicatos, non? E creo que tamén aí entraría a GAPI como asociación de productoras. Creo que é certo que é difícil saber si se cumple ou non se cumple a lei, que os datos son escuros, que a CNMC funciona como funciona, pero tamén é certo que hai que denuncialo. Isto que é público e que os que estamos un pouco dentro do sector ou estuvemos ligados profesionalmente ao sector coñecemos dende hai polo menos un mes ou un mes e medio, non se fixo público. Entón, como decía Marcos antes, se queremos que haxa unha resposta social e unha reivindicación do noso e unha valorización do noso, a xente tamén hai que contarlle o que está pasando e hai que contarlle esta institución pública que se financia con cartos públicos e cuxos fines recollidos nunha lei son estes, está facendo isto, está precarizando o sector, que é unha cousa que leva facendo moitos anos, precarizando o sector. É un sector moi precario. Os que traballamos nese sector sabemos que é un sector moi precario. E ao mesmo tempo, e isto vai un pouco pola parte das produtoras, están non só externalizando os servizos, senón cedéndollo a productoras de fora, como decía Gaspar, non? Que a través dese truquiño de facer unha sede temporal
que se llama Papaventos, La Cometa, que es la misma empresa, que jugamos con esas cousas para levar os contratos. Pero non sei se isto se sabe públicamente, se é un clamor público que isto está pasando. Entón, non pode haber resposta social se non hai esa información. E creo que iso tamén é unha responsabilidade que un pouco temos que facer ese exame de conciencia de igual tamén estamos sendo demasiado amables co poder, non? Non sei como vedes, sei que é un pouco polémico isto, pero... Grazas. Sí, bueno, eu, polo que a min respecta a asociación, eu non son parte da directiva, estou hoxe aquí de prestado porque non podía haber ninguén. Pero están ao tanto do tema, están tomando como é normal cartas no asunto, primeiro informando os asociados e asociadas que non saiban isto, porque a maioría seguramente non o sabe. Outros están traballando nestes proxectos, que tamén haberá que tirarlles das orellas. E tamén sei que constame que se vai mandar unha carta, un escrito, chamémoslle como queramos, aos contratantes destas produtoras e ás mesmas produtoras. E de momento iso é o que pode facer a asociación, é denunciar, claro. En determinado momento haberá que denunciar pola vía legal este tipo de actuacións. Ben, eu non vamos, como na mesa nos dedicamos á lingua e non temos que ver co que estabas dicendo ti, pois non sei até que punto cada un logo que faga a súa autocrítica se ten que facela ou se non ten que facela o que faga o que considere. Pero sí que me parece importante o que se abre coa iniciativa legislativa popular de que participan algunhas entidades que estamos aquí, non? A Asociación de Actores e Actrices, non sei agora mesmo se algunha outra máis. Digo porque, efectivamente, é dicir, se temos unha maneira de condicionar no país a Lei Xeral de Comunicación Audiovisual e adaptala é a través dunha lei audiovisual galega. De alguma maneira, foi o que deron a entender con esta lei de medios que presentaron en agosto. Contra iso, fixos esta iniciativa legislativa popular para, inicialmente, é sobre a TVG, non? Ten o título este Liberemos a TVG, pero no debate parlamentar terá que incluir máis cousas, pero claro, para iso hai que asinar, hai que levála ao Parlamento, hai que reunir o mínimo de sinaturas e ten que comezar un debate e por aí poderíase abrir cando menos algúns dos aspectos desta lei xeral audiovisual e trasladalos aquí, non? No propio debate parlamentar, nas posibilidades que teñamos como sociedade de intervir niso, non? Xa partindo dunha iniciativa popular. Digo que me parece importante que ademais de facer autocrítica, que hai que facela sempre, non? Todas as entidades, todo o mundo, na medida que nos corresponda, tamén é importante que se vexa que as cousas teñen saída, que non todo é definitivo, que o feito que aconteza, o que estabas comentando ti antes, non quere dicir que sexa eterno, que sexa para sempre, non? É que temos tamén, como sociedade, posibilidade de mudar as cousas. E hoxe mesmo, é tamén importante ver que fora deste debate non pasan cousas, e haberá estes días unha folga na TVG, que tamén parece importante, na medida en que posiciona, e tamén, que implica, pero tamén para unha mudanza, os propios traballadores da TVG, cuestión que me parece que é de primeira orde, non? Quero dicir que vexo que hai posibilidades de mudanza, que as cousas se moven, que son as moitas entidades que queremos mudar as cousas e que con un mínimo común denominador existe, cando menos para facer trasladar a sociedade e facer presión social con iso, que me parece que é algo moi relevante, e máis neste país, non? Caso que estamos fora de hora. Sí, nada, eu recollo o de facer crítica, autocrítica de como facemos determinadas cousas, non o poño como disculpa, moitas veces ten que ver coa dificultade da coordinación entre asociacións polos intereses diferentes que temos entre todos, e máis alá diso está a cuestión de que todos os que estamos nas directivas facemos o traballo que facemos de forma voluntaria e no tempo que temos, pero quitando iso, e por eso digo que non o poño como excusa. O que creo que non facemos ben é definir ben as prioridades que temos. Creo que hai moitas cousas nas que xa sabemos de antemán que non nos imos poñer de acordo entre nós, e forman parte do debate e dedicamos moitísimo tempo. A cuestión en concreto da Televisión de Galicia sobre a produción propia e a produción allea creo que é un tema no que non nos imos poñer de acordo e é moi complicado, é un tema completamente super complexo. Pero a cuestión de que veñan produtoras de fora a traballar a Galicia
é algo no que nos temos que poñer de acordo sí ou sí e que non pasa agora. Estáse falando agora da cuestión do papaventos porque non sei quen foi jefe de gabinete de Rajoy non sei cando. Leva pasando desde hai un montón de anos no programa da tarde da Televisión de Galicia e deso non se fala. E deso non se fala e non sei por qué, porque nos poñeríamos de acordo moi rápido, quitando efectivamente, perdón, Gaspar digo, a produtora afectada que coproduce co produtora de Madrid que ven facer eso. Pero creo que é algo moi básico no que nos temos que poñer de acordo e unha batalla que deberíamos de empezar a dar e canto antes porque é moi clara, non é, o sea, moi clara. E ollo, Fernando, é que puxestesme isto, entón non podo evitar eu facer unha última intervención, que ollo que se encendemos o ventilador da merda, cuidado, Quer dicir, porque esta Pax romana que traslada a Televisión de Galicia ou a Secretaría Xeral de Medios a través dos seus múltiples tentáculos, tócanos a nós, toca a institucións académicas, toca etcétera, etcétera, etcétera. Co cal, hai moitas cousas que eu estarei encantado de que cando me convides, Manu, a vir aquí a un congreso Televisión de Galicia, toda la verdad, e esté aí sentado alguén de Televisión de Galicia, aquí metés, sentadiño, e por favor, con esto encendido todo el tiempo. No, pero que é certo, non? O sea, claro, a ver, pero Televisión de Galicia está no clúster desde o lugar que lle corresponde a unha entidade pública e é das responsabilidades que lle corresponde, non? Bueno, nada, ala. Boas tardes, señores. Tomamos nota e damos por rematado con este diagnóstico entre o escepticismo, a fatalidade, pero tamén a resistencia que mencionabas. Moitas gracias aos representantes dos intérpretes, de guionistas, produtores e realizadores, activistas a favor da lingua, e gracias ao público e nada máis. Gracias.